En 2009, un grupo de persoas e colectivos constitúen Queremos Galego para dar unha resposta colectiva a prol da nosa lingua. Por qué? Pois porque hai 10 anos tamén foi a primeira e única vez que responsábeis públicos participaron nunha manifestación en contra do galego. E tamén porque, aínda que pareza que falamos de outras épocas, o goberno da Xunta comezou a lexislar contra o galego. Ao longo de todo este tempo, Queremos Galego foi medrando e, ademais, convocou a maior manifestación a favor dunha lingua en Europa, na que participaron 100.000 persoas. En 10 anos collemos buses para ir a Compostela e xuntármonos na Alameda, nas prazas da Quintana ou do Obradoiro. Enchemos o país de actos de Queremos Galego e incluso estivemos en Belfast, Nova York, Bos Aires, Madrid, Barcelona, Oxford, Bruxelas. O galego é mundial, non paramos. E seguiron as concentracións, manifestacións, manifestos, recollidas de sinaturas, parouse o ensino cunha folga xeral, asistimos a festas e festivais, e despois de sancións, e de incluso ter que ir a xuizo, conseguiuse que unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza anulase algúns dos principais artigos do decretazo contra o galego. Non foi fácil, mais foi. E agora? Agora a Plataforma Cidadá está formada por máis de 700 entidades que queren construir un mundo mellor. Sabemos que as cousas só cambian se nos mobilizamos, porque reivindicacións compartidas sempre dan froitos. Somos moitas e moitos que temos claro que hai que defender o galego. Seguiremos turrando todos os días do ano. Non imos parar até que derroguen o decreto, porque o galego non debería de estar prohibido nas matemáticas, na física, na química, na tecnoloxía. Gústanos que as nenas e os nenos falen galego na escola, que na administración nos atendan e entendan en galego, que a xustiza non lle dea as costas á nosa lingua. E ti, lembras onde estabas? Que facías? Como eras hai 10 anos? E seguro que fixeches tamén cousas boas, cousas importantes, ilusionantes, das que animan sempre a continuar, como Queremos Galego.